Catoira espertaba hoxe cunha triste noticia. Minutos antes das 9:20 da mañá, Eduardo Touriño, veciño da localidade de 46 anos, concelleiro socialista da corporación e número 4 da lista da formación, falecía atropelado na estrada PO 548, que une Pontecesures con Vilagarcía. Sobre as 9 da mañán recibíamos unha chamada do 112 informándonos dun atropello a unha persona tirada no chan. Bueno, pois hasta o lugar nos desplazamos, pero cando chegamos aquí nos levamos unha decepción moi grande. Cando vimos que era o concellal do concello e estaban reanimando, pois nos derrumbamos todos. Hasta o lugar tamén viñeron os compañeros do resto das agrupacións, como Vilagarcía, o alcalde e os restos da corporación municipal. Esta furgoneta pertencía á vítima panadeiro de profesión. Segundo testemunhas, o home aparcara na beira vía o vehículo para facer o reparto do pan. Foi entón cando foi arrollado por un camión que circulaba a dirección Vilagarcía. El parece ser que estaba collendo pan na furgoneta. Pode ser un despiste do camión como del, pero non se sabe, non podemos decir nada. Os esforzos dos equipos médicos que se desprazaron ata o lugar para intentar reanimalo non foron suficientes para salvarlle a vida. Nestes momentos non nos encontrábamos aquí, que estábamos na casa, pero bueno, tan pronto nos deron un xa o aviso, salimos o máis rápido que se pudo para aquí, pero cando chegamos aquí xa non había que facerlle. Estaba persoal dos urxencias médicos do 061, a ambulancia medicalizada, persoal do sanitario do PAC de Catoira. Pouco despois do tráxico suceso, as bandeiras do Concello xa lucían crespóns negros e ondaban a media asta. Este é o segundo golpe que recibe a familia socialista de Catoira nun breve período de tempo. O pasado mes de setembro falecía o número 3 da súa lista, Carlos Castaño, tras sufrir un accidente cando practicaba kitesurf na illa.